Boa tarde. O movemento avanza en todas as frontes superando os límites que se lle opoñen. Réxime é o nome que lle puxemos eses límites. Partidos, medios de comunicación, xuíces empresarios que empregan o Estado como instrumento privado para facilitar o avance da barbarie neoliberal. Descubrir obstáculos é síntoma de que avanzamos. Para bater cos límites do institucional hai que estar na institución, e para bater cos límites dos movementos sociais hai que estar coa sociedade organizada. Estes 6 anos, os que van dende aquel chamamento á fronte ampla que deu en Alternativa Galega de Esquerdas como primeiro experimento, deberían nos ter servido para identificar algúns deles e comezar a superalos. No que nos toca a nós, mozas e estudantes organizadas, eses límites teñen que ver con todas as consecuencias dunha crise que xa é a nosa normalidade. Loitamos porque non queremos ser pluriempregadas precarias, nin emigrar porque aquí non hai nada que facer despois de pasar anos cursando estudos que xa non son garantía de nada. Son límites e tamén son o motivo polo que facemos as cousas, as dificultades ás que se enfronta no día a día calquera militante que traballe por crear contrapoder. Medio século despois de maio, queremos facer un movemento xuvenil fuxindo da imaxe do fracaso e rescatando a potencia dun dos acontecementos que máis nos marcan. O 68 anunciou o combate contra unha sociedade na que o poder económico e as súas regras fanse autónomas e impoñen a súa lóxica a todas as esferas da vida. O ocio, o corpo ou o coñecemento tamén son campos de batalla. Hoxe, a subxectividade que máis triunfa é a máis consumida. O poder dilúe e mistifica todos os nosos vínculos nun só, o do consumo. Por iso, facer república e tumbar o réxime son a mesma cousa. Construir poder popular contra quen non o nega e impón miseria. O Día da Patria hai que sinalar a quen está en fronte dela, o mercado e o seu goberno, a quen emprega a Constitución como un cadáver que axitar para esmagar vontades democráticas e a quen día a día suprime dereitos que parecían gañados para sempre. Por iso non nos interesa pensar a patria como unha cousa que podamos illar e definir como un todo que se pode descompoñer en partes que o expliquen. Un pobo é algo máis problemático que iso. Non nos interesa debater se o pobo galego existe porque cumpre unhas condicións prefixadas que o alumean ou porque cumpre unha lista de elementos que o constitúen. Se os povos son construcións ou resultados de procesos históricos ou articulacións discursivas, non parece moi productivo falar de se o noso pobo encaixa ou non cunhas características estáticas que garanten a súa existencia. En todo caso, o interese dese debate non é político. Por iso, 50 anos despois daquel Viva Galiza Ceibe socialista pendurado na Alameda, a patria temos que seguir facéndoa, e só nos interesa se é unha comunidade que goberna sobre todo o que é seu. Para nós, patria é falar do dereito ao tempo, ao ocio, ao corpo, á saúde, ao territorio. Contra o réxime, facer república é abrir o constituínte e inventar os mecanismos de poder popular cos que organizar colectivamente a vida. Moitas grazas e deixo vos con Oriana.